Visita de Villares á cidade de Pontevedra co fin de amosar o seu apoio ao vindeiro candidato da Marea pola Boa Vila nas eleccións locais do 2018, Luís Rei. Agora, basicamente, do que se trata do tempo que queda por diante é de buscar e trasladar á opinión pública unha proposta crible para un cambio en Pontevedra. Eso implica ir adiantando o programa co que pensamos impulsar ese cambio. É un camiño que imos facer xuntos desde Marea Pontevedra co grupo En Marea, que son os nosos irmáns a nivel de Galicia. Villares dixo neste encontro que o traballo realizado en Marea Pontevedra amosa que esta confluencia municipal naceu para quedarse e ofrecer unha alternativa progresista no panorama político pontevedrés. Nos aspiramos a merecer a confianza da maioría da poboación e, polo tanto, tamén na Marea Pontevedra seguimos facendo o camiño no día a día e nos sentimos desde Marea reflectidos no traballo de Marea Pontevedra para integrar a todo o mundo nas nosas políticas, no noso discurso e tamén no noso traballo diario no día a día, non? Por iso, quixera eso, destacar esa virtude do espacio de cambio a nivel local en Marea Pontevedra. En relación aos vindeiros comicios, Luís Rei ten claro que ningún partido conseguirá maioría absoluta, co cal, dende a Marea estarán disputando co resto de forzas de progreso o nome do vindeiro alcalde da cidade. O que nos estaremos disputando as forzas de progreso é, digamos, que nome terá a alcaldía de Pontevedra, pero pensamos que co traballo que estamos facendo e co que indican todos os retornos que temos da cidadanía, pois imos estar en boas condicións de traballar probablemente con outras forzas, con unha ou dúas forzas máis, nun goberno que impulse todo aquilo que queda pendente. Un encontro onde tamén anunciaron que mareas de toda a provincia reuniránse o vindeiro domingo 18 de febreiro no Centro Social Sur con Marea Pontevedra como anfitrión para debater, entre outras cuestións, de que maneira poden aproveitar a experiencia municipal actual para fortalecer o proxecto noutras localidades.